Para os señores que bailan, eu a conta tocarei, eu a conta tocarei, ai a la la, ai a la la. Juana y no no tente, el pai no chola, de donde se ve, lo trae la la la, lo trae la la la, lo trae la la la. Juana y no no tente, el pai no chola. Vamos indo para Iera, agora xa nos vai dando o aire da nosa terra, o aire da nosa terra, ai a la la, ai a la la. Eu hei de ir alá, que miras que non, o pola ventana, o polo balcón, que eu hei de ir alá, que miras que non. La mía queda no río verano, porque el padre una niña, de mi amor escolado, de mi amor escolado, ay a la, ay a la la. E vai que de aí xa podes marchar, vai na miña vida se volva a parar, e vai que de aí xa podes marchar. Moitas grazas. Boas e frescas noites. O Grupo Ardentía levamos e facemos e cumprimos este ano 35 anos encima dos escenarios, que hai de ser rápido. 35 anos nos que temos 5 discos no mercado, un disco compartido con outra xente tamén, o sea, 6. E bueno, neses 35 anos deu para tocar en moitos sitios, en moitos escenarios, pero de verdade que este quizás é o escenario máis impresionante no que tocamos. Tocar aquí diante da Catedral de Tui, que de verdade que non entendemos aínda como non é patrimonio da humanidade,
pois é para nós unha honra. Así que moitísimas grazas a agrupación San Telmo de Tui por convidarnos a tocar no seu festival. Imos facer un repaso a estes 35 anos encima dos escenarios. Comenzamos con, por exemplo, unha peza que era unha xota de Benvibre, do Valdo Dubra, aprendido a Flora Vázquez e a Xulia Pensado, e agora imos botarvos unha muiñeira que é do grupo chamada A6. Moi ben, esas bailadoras e bailadores. Un paso doble, non deixedes de bailar, veña, que é como mellor se corre o frío, se puderamos bailar, nós tamén bailábamos. Dice así: ole laranxiña, laranxa, limón, quen non ten amores morre de paixón. Candeirinho pica, pica na pedra miúda, pica na muller allea, que outros picarán na tua, que
mía, oye lo limón, la mentira bonita, todo es con el corazón, todo es con el corazón. Ay, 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 la, la, arriba, ole la chica, danza limón, lo que tenga pues correr pasión, limón y la danza, que no tenga amor, se tire esa danza y habla mejor, vamos a bailar, que tengo sentido, quiero soportar, habla mejor, vamos a bailar. Bueno, en 35 anos de historia pasaron polo grupo pois moitos músicos, grandísimos músicos, casi todos os que foron pasando e que logo algúns deles tomaron carreira pois individual, como é o caso do músico que nos sigo, en colectivos. E este músico, para nós é un placer que hoxe nos acompañe, é Álvaro Iglesias, un dos mellores contrabaixistas que temos no noso país e, por supuesto, o mellor contrabaixista de música folk que temos na nosa terra. Recibamos con un forte aplauso a Álvaro Iglesias.
Hai unha muñeira que aprendimos en Pigarzos. Moitos destes temas, bueno, o 90% dos temas que estades escoitando foron aprendidos as señoras maiores, esas que se lle vai dedicar o Día das Letras Galegas do ano que ven, que nos estamos orgullosísimos. Todas estas mulleres atesouraron na súa cabeza as coplas, as melodías, moitísima máis información que nos donaron altruistamente e forma parte, unha parte importantísima da nosa riqueza, da nosa cultura oral inmaterial, que temos unha das culturas orales inmateriales máis grandes do mundo. Entonces, é o noso traballo preservala e pasala de xeración a xeración. Por eso, queremos pedir un aplauso para todas estas mulleres que nos precederon cantando nas aldeas e que gracias a elas estades escoitando estas cancións. Esta é unha muñeira que aprendimos en Pigarzos. Moi ben bailado. Bueno, ahora vamos a pedirvos que pagades de cabras tolas e tendes que cantar con nós unha canción que aprendimos na beira, pero evidentemente unha canción que ven non da raya, sino de un pelín máis para baixo. E aprendimos dunha señora María, moi maiorciña, que foi a alumna máis maior que tuve nas clases de pandeireta con 92 anos. E ela acordábase das cancións que cantaba cando era nova, e entre elas estaba esta chiviña. O traballo para o burro, eu non quero traballar. O traballo para o burro, eu non quero traballar. A noite para dormir e o día para descansar. Oi a chiviña bebe, oi a chiviña non se sabe de que. Oi a chiviña bebe, oi a chiviña non se sabe de que.
chiviña, bebe. Oye, chiviña, no se sabe de qué. Oye, chiviña, bebe. Oye, chiviña, no se sabe de qué. A ver, como era? Tendes que facer o me... A ver, me... Son chiviñas, Oye, chiviña, me... Vale, preparados. Hai tres. 1, 2, 3. Oye, chiviña. Oye, chiviña, non se sabe de que. Máis forte. Oye, chiviña, me... Oye, chiviña, non se sabe. Moi ben. La despedida, despedida la chiviña. Oh, la despedida, despedida la chiviña. Marcha para túa casa que eu marcharei para a miña. Oye, chiviña, bebe. Oye, chiviña, bebe, chiviña. Oh, no. Oye, chiviña, bebe. Oye, chiviña, non se sabe de qué. Oye, chiviña, bebe. Oye, chiviña, no se sabe de qué. Oye, chiviña, bebe. Oye, chiviña, no se sabe de qué. Bueno, na historia do grupo, alá polo ano 89, cando se xuntaron os rapaciños para tocar, sobre todo tocar nos concursos, daquela estaba o concurso de gaitas de Pontareas, por exemplo, con moito pulo, pois nos primeiros componentes do grupo Ardentía tiñamos un pandereteiro moi querido por todos nós, Antonio Suárez, que tristemente nos deixou hai casi 20 anos por unha enfermedade, e pois a pandereta non sona igual desde que non está Antonio, pero hoxe temos a sorte e o honor de contar co mestre de Antonio. Si falamos de pandereta en Galicia, temos o mellor pandereteiro do mundo, porque pandereta aquí é falar en palabras maiores. E o maior pandereteiro do mundo é o Wenceslao Cabezas Polo, que está hoxe aquí e que nos vai acompañar a tocar un par de temas. Polo leva máis de 60 anos adicado ao folclore tradicional, profesionalmente. E é o pandereteiro, evidentemente, histórico do grupo Airiños do Parque de Castrelos. Vai nos acompañar con unha rumba, é unha rumba que temos así, que tocamos durante moitísimo tempo co grupo, e logo con un paso doble que é unha primicia, un paso doble que tocábamos Morenos de Lavadores e que creo que non está grabado en ningún lado. Recibamos con un forte aplauso ao señor Wenceslao Cabezas Polo.
Queremos que toque o Paso Doble tamén con nós, verdad que sí? Esto de tocar e afinar e que o tempo vaya así, a que nos diría que estaríamos con este tempo en xullo, verdad? Bueno, un Paso Doble dos Moreno. Para bailar pegados, ¿eh? Lo que tengo para mí. Fortísimo aplauso para o mestre Polo. Bueno, vai unha xota. Aprendimos en Laxoso a grandísima Auria Arán. Ai, que noite de luviña, ai, que noite de luares, ai, que noite de luviña, para eu contigo estar e vámonos, nena, vámonos xa. Imos ver a erva verde, que o moreno cortou.
quero che ver. Tenche admiración, solo me falta saber sé que me quieres o no. Vámonos, nena, vámonos ya. Vimos ver la elba verde, y otro moreno cortó, se verde estaba, verde quedó. Oh, Kurama y la criada ordenaron de coser, y ya la leña no monte, la farinha se muere. Vámonos, nena, vámonos ya. Vimos ver la elba verde, que otro moreno cortó, se verde estaba, verde quedó. Voy a dar la despedida por dar una pecera, y ahora no canto máis, que teño a garganta seca. Vámonos, nena, vámonos ya. Vimos ver la elba verde, y otro moreno cortó, se verde estaba, verde quedó. No me lo baile. Bueno, vamos a estrenar un tema aquí e queremos chamar a unha parella de baile que tamén son moi queridos por nós, que son Bea Díaz e Manolo Cobas. Son compañeiros que desa xente que nos leva acompañando a recuperar estas cancións e estos bailes polas aldeas e que, bueno, pues levan colaborando con Ardentía, tanto Bea cantando durante moitos anos como Manolo en recoller as pezas, e hoxe queremos que nos acompañen para botar un par de bailes. Mirade, eu creo que tendes aquí a este ladiño do escenario, vos puxeron un par de focos, ou se queredes bailar aquí diante, tendes este torreiro libre, como que irades, aquí diante, a pé de... Sí, aí no chan, moi ben. Vamos a botar un aplauso para eles. Imos botar unha moliñeira, isto é unha pequena encerrona. Imos botar unha moliñeira e despois un maneo, para que vexades tamén como se baila o maneo. A moliñeira é unha peza que aprendimos xa en Vilariños, fomos Manolo e eu esta día a esta casa das señoras, nas montañas dos Ancares leoneses, ali, por riba de Cantexeira, máis para riba, onde xa non chega máis a montaña, ali está Vilariños. Vivo baile, viva quien anda bailando. Viva baile, viva quien anda bailando. Viva que
aplausos aos bailadores. Agora vamos botarvos esa peza que é un maneo, pero ben precedido dun cantar de arrieiro, para que collan folgos. Estas pezas veñen aprendidas de María Castro, a tía María de Silván, unha grandísima informante que con 92 anos acordábase como o arrieiro, cando ela era pequena, paraba e facía fonda na súa casa. E aqueles arrieiros chegaban aos povos cantando estas cancións para que se sentiran e se supera que viña o arrieiro traendo, por exemplo, o viño tan preciado en terras onde non había. E o cantar do arrieiro e é un cantar moi baixiño, cantano en Ribadavia, resona no Carballiño. Xa me compraban a gaita e non a quixen vender, porque a miña gaitiña é da miña muller, xa me compraban a gaita e non a quixen vender. Non te cases coa arrieiro que leva vida pelada, nin moi misa e o domingo, nin durme solo na cama. Non me la vendas, marido, non me la vendas, por Dios, porque a túa gaitiña tocamos los dos, la tocamos los dos, la tocamos los dos. Non me la vendas, marido, non me la vendas, por Dios. Lévame no carro, leva e arrieiriño nas rúas. Lévame no carro, leva comerendas máis maduras. Mas me valiera morena, mas me valiera tener a tu madre por suegra y a ti por mujer, y a ti por mujer, y a ti por mujer. Mas me valiera morena, mas me valiera tener. Para bailar o maneo, bailare, para bailar o maneo,
Bueno, imos con unha muiñeira, Sabaxáns. Tendese cantar con noso retrouso. Dice, sí, estas sí que son follas de olivar, comer e beber e non traballar, que é o que queremos todos. Eso consiguen os políticos. É a máxima aspiración do ser humano, comer e beber e non traballar. Unha maravilla. Vamos a dedicar os que estades de vacacións. Bueno, hai unha peza que nos acompaña desde fai moitísimos anos, que é unha peza que está a medio camiño entre tamén en Portugal e Galiza, e que nos aprendimos tamén da nai de Antonio, noso pandereteiro, e dun señor que tocaba o acordeón diatónico, o señor Manuel.
de Pazos, en Merexo, alá en Muxía, que tocaba o acordeón diatónico, que era boísimo tocando acordeón diatónico. E desas dúas familias, pois collimos unha versión para Ardentía. Téndese cantar con nós e cantar ben forte, porque estamos chegando xa ao remate da nosa actuación, así que vamos a despedirnos bailando aí un bo paso doble e cantando todos xuntos. Cuando prende ya no hay remedio, ya no hay remedio, ya no hay remedio, porque el amor es como el fuego. Daros un aplauso. Bueno, pues como decía, estamos chegando xa ao final da nosa actuación. Queremos pedir un forte aplauso para Dani e o equipo de Ilprosón, outra vez, que estuveron aí toda a tarde para facer que isto sonase ben. Foi un traballo duro hoxe, porque tuveron que montar e desmontar todo dúas veces, e polo camiño sempre é difícil volver a enchufar todo, pero deron con os cables que tiñan que dar. Moitísimas grazas, compañeiros. Imos facer agora unha xota que aprendimos do pai de Roberto, pois chamamos a xota do panadeiro e a xota do escano, que venden da zona da Fonsagrada. Vamos a dedicarlle estas pezas de gaiteiros, os gaiteiros que tocaron no concurso. A veces marchamos de vacío, fan kilómetros e kilómetros, e despois de estar tocando durante un par de meses para preparar os temas para un concurso, marchan para casa sin nada. Pero bueno, sabedes, non marchan para casa sin nada, marchan co calor da xente que estades aí, que lle aplaudides, que é moi importante. Así que hai que seguir apoiando este certame de gaita e tamboril que se fai en Tui. Así que, bueno, que ven, vos quero ver a todos por aquí.
Bueno, xa con esta peciña que vai agora, Muller de Barro de Arén, Barro Cerdedo Cotobade e Folgoso. Creo que de todos eses lados esta peza que vamos a tocar agora que bueno, queremos dedicar ya a agrupación Xuvenil San Telmo de Tui, porque son os que organizan todo esta festa da cultura folk tradicional. A verdade é que é moi difícil nos tempos que corren dedicarse á cultura tradicional cando todo o mundo nos leva a... Así que vamos a darlle un aplauso moi grande a San Telmo de Tui, que sigan organizando estas cousas. Moitísimas grazas a todos, boa noite, somos o Grupo Ardentía, foi un placer tocar esta noite esta praza de San Fernando e neste pórtico tan fermosísimo. Barriño para cantar, barriño para cantar. Aunque non atea moito sabe non a dona Irare. Sabe non a dona Irare, ai alada, ai alada. Ai alada, ai alada, ai alada, ai alada. Tu andai baila miña, van xuntas a romería, de baixar un par de cantar, deixana de cada día. Deixana de cada día, tu andai baila miña, van xuntas a romería. Moreniña por morena, teño cheo yo botado. Has de ser miña muller ou non hei de ser casado. Ou non hei de ser casado, ai alada, ai alada. Ai alada, ai alada, ai alada, ai alada. Tu andai baila miña, van xuntas a romería, levanta un par de cantar, deixana de cada día. Deixana de cada día, deixana de cada día, tu andai baila miña, van xuntas a romería. E arriba e abaixo nome, arriba e abaixo nome. Onde se la laranxa tamén se la o limone. Tamén se la o limone, ai alala, ai alala. Ai alala, ai alala, ai alala, ai alala. Tu andai baila miña, van xuntas a romería, levanta un par de cantar, deixana de cada día. Deixana de cada día, deixana de cada día, tu andai baila miña, van xuntas a romería. Moitas grazas. Sei que tendes moito frío. Xa, mira, debemos de ser o único grupo que vamos a pedirnos nosoutra. Porque esta non é unha maneira de rematar. Acabamos de ver que está o señor Polo aínda aí, sentado, esperando toda a actuación, e queremos facer, si por favor pode vir a rematar a actuación como hai que rematala. E vamos a rematar tocando unha peza que o seu grupo leva bailando. Bueno, o grupo de gaiteiros anterior á sección femenina xa bailaban este tema. No ano 1931 está recollido este tema e eles o levan bailando
toda a vida, e tocando toda a vida. E a ribeirana de Vigo. Ten unha maneira de facer o retrouso moi faciliño. Eu sempre lle digo a xente que está en alemán, pero que non vos asustedes. Dice, ai la la la, la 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 la, ai la la la, la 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 la. Sabemos que está en alemán, porque se fuera en francés farían así, ai la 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 la, a boca máis pechada, non? Así que cantade con nós, vamos a rematar cantando a ribeirana todos xuntos aquí a coro. Moitísimas grazas por aturar o frío extremo para estas alturas do ano. Hasta fai frío para nós, podelo creer, se sodes de Andalucía, para nós tamén fai frío hoxe. Bueno, moitísimas grazas por estar aí, hasta máis veces.
a cantar con nós. Sube que este é un festival, señor Sisto, Eduardo Sisto. Vamos a cantar unha canción, a ver se o picamos para que cante con nós. Que é a Foliada de Corruedo. Unha foliada. E xa con esta sí que nos despedimos de todos vos. Moitísimas, moitísimas gracias. Un aplauso para o señor Polo. Moitas gracias a todos por estar aí.